Peggy 18. Unha cousa teño clara, eu monárquico non son. Teño un trauma dende a infancia que provoca esta versión. Aprobaba con boas notas, non andaba con matóns. E comía o peixe sen oposición. Compartía o bocadillo a hora de merendar. Sempre que xojaba os tazos nunca quixen apostar. Tiven que tomar o fluo, recollía a habitación. Consumía dalsi con moderación. Pero todo o meu esforzo remataba en decepción. Cando abría os agasallos dos Reis Magos no salón. Un abrigo, un par de calzóns. Desgraciados, eu quería unha Game Boy. Calcetinse, un pantalón. Desgraciados, eu quería unha Game Boy. Aturei a catequese pra facer a comunión. Se xojaba con petardo, sempre foi con precaución. Non pedía PlayStation, tampouco un ordenador. Ben podían terme feito este favor. O Gaspar merece a forca, guillotina pra Melchor. Baltasar na sobremesa con meleno no turrón. Un abrigo,